Vivimos na maior cidade de Galicia e nunha das máis grandes de España. Somos a capital da economía, da industria, do emprego. Somos o Vigo do comercio, da cultura, do deporte. Somos a cidade da paixón, da innovación, da solidariedade. Somos século de historia, somos historia por facer. Somos tradicionais, internacionais e cosmopolitas. Somos a cidade da igualdade, das oportunidades. Somos lugar de encontro. Somos a cidade da eterna benvida. Somos o Vigo da constancia e da vontade. Somos cidade de cor, de valor e de valores. Somos o Vigo do ensino, da educación e da formación constante. En Vigo somos todo. En Vigo somos todos e todas. Todo o que somos é grazas ao gran traballo dos centros educativos vigueses. Unha educación e unha formación durante décadas e décadas. Que ten o seu reflexo no Vigo puxante e solidario de hoxe. O sector da educación ten feito un enorme esforzo para a modernización da cidade. Educación, oportunidades e progreso camiñan da man. Décadas de traballo que se traducen en xeracións de vigueses e viguesas con presente e futuro. Décadas de dedicación ao servicio público. Décadas de esforzo para conquerir unha educación adiantada ao seu tempo. Porque hoxe en Vigo a educación é moito máis que ensino. Formamos a cidadanía do Vigo do mañá, o Vigo que queremos ser. Queremos agradecer ao Concello de Vigo o recoñecemento que brinda ao noso centro. E facémolo extensivo a toda a comunidade educativa. Equipos directivos, profesorado, alumnado, pais e nais de alumnos que formaron e se formaron durante máis de medio século da historia da cidade. Vigo é hoxe unha gran cidade grazas aos 50 anos do proxecto educativo. Entendemos este vigués distinguido como unha homenaxe da nosa cidade ao noso colexio. Mais tamén a toda a educación e a formación que prestamos en Vigo dende hai tantos anos. Este galardón anímanos e impúlsanos a seguir contribuindo ao crecemento da nosa cidade os próximos anos. Moitas grazas e que o ensino en Vigo siga o seu camiño.